ves a comer, estás aquí a gusto, encontraste con xente que non viches ao mellor hai 20 anos, está estupendo. Esta é a filosofía do encontro da terceira idade que o Concello de Valga dedica cada ano aos seus veciños maiores de 65 anos. Nesta 26ª edición, no recinto do Colexio Xesús Ferro Couselo, reuníronse case 600 persoas con moitas ganas de vivir unha xornada inesquecible. Espero pasalo moi ben, pois eu vin, se non xa non viña. Espero pasalo demidamente. Pois escoitar a banda e mirar quen ven e máis quen non ven, vai pois criticalo, claro. Moito humor e moita troula nunha xuntanza que tamén conquistou os padais dos comensais cun xantar de confraternidade ben completo. Hai empanada, langostinos, pulpo, carne ao cordeiro, postre, cafés penso que está ben. O programa de actos arrancou cun concerto da Banda de Música Municipal. A continuación celebrouse o xantar e despois o sorteo de 200 agasallos doados por casas comerciais, asociacións e outras entidades de Valga e de municipios da contorna e, por último, o fin de festa cun baile. Unha xuntanza máis que completa que pro alcalde de Valga é obrigado a organizar. Entendemos que é algo xusto e que é obrigado pola nosa parte a organizalo porque digamos que os nosos antepasados e os nosos pais e os nosos avós son debémoslle a eles, non, isto, e loitaron moito en unha época, en momentos difíciles, polo tanto que se encontren os veciños do noso concello, que non é tan fácil durante o ano, entendemos que en esta data, pois sí, aquí poden cambiar impresións e falar do que pasou durante este ano. Porque propiciar este tipo de reencontros e crear comunidades son na base os obxectivos desta actividade, un lugar tamén idóneo para recoñecer o traballo que levan feito ao longo da súa vida, como salientaba o xerente do Consorcio de Igualdade e Benestar da Xunta, que tamén asistiu. É importantísimo recoñecer todo o que teñen feito os nosos maiores por nós, todo o que temos hoxe en día, a calidade de vida que ten hoxe en día a nosa xeración, e o debe a todo o que traballaron os nosos maiores, non é que os concellos sigan tendo un día como hoxe para recoñecelo, porque creo que é un dos eventos máis bonitos que se celebran en distintos concellos, neste caso o Concello de Valga, que leva xa moitos anos organizando. Entre as autoridades tamén estivo o exalcalde de Valga, Daniel Barreiro.